Vou ler un artigo publicado no xornal O Correo Galego que está dedicado a un home que era rico, o máis rico do mundo e que ademais non tiña nada. Era de Parada de Louzara. O artículo chamase O rico de Parada. Naceu en Parada de Louzara e percorreu medio mundo sen máis, sen punto concreto de destino, coas mans no peto, a lingua afiada e a cabeza sosegada, aguantando de cando en vez unha boina. Defendía a patria de ninguén, atopábase feliz en calquer punto que fora, non era dono de nada e tiña o todo. Cobraba unha pensión por algunha razón que non coñezo. Vendera un prado e un anaco da casa que lle foran herdadas e foise para ningures, polo mundo de viaxeiro. Chegaba á estación e ía para onde fose o primeiro tren. Ali, onde paraba, estaba a gusto. Conversaba coas paisanos no café, alternaba cos intelectuais, cos políticos, cos xornalistas, cos señoritos e cos obreiros. Non lle gustaba a xente refinada, pero tamén a soportaba. Sentábase en calquera terraza, cruzaba as pernas e as mans e miraba. Miraba o que pasaba. El non tiña que ver con nada. Adaptábase aos costumes do pobo onde estaba, paseaba polas prazas, escoitaba o ruído do mar, se era o caso, ou fuxía do zumbar do vento e da chuvia, se se mollaba, e así andaba, ben vestido, ben mantido, informado puntualmente, culto, descansado e desinteresado. Sorprendía este home a moitos dos que atopaba. Era rico e non tiña nada, nada de nada. Era un viaxeiro de Parada de Louzara, un aldeán dunha aldea con 10 casas, outras tantos sequeiros, túcias de soutos, montes e xardos, e xestas e carqueixas, uces e traballo. Era de onde os homes poden ser libres. Un coñecido seu, pensando facerlle un favor, sacouno co seu nome na televisión e instantaneamente popularizouse. E popularizáronse tamén as envexas. Recolleron o caso os xornais, as emisoras de radio, a prensa local. Querían solicitar entrevistas aos colegas que van por libre, afilialo e darlle medallas aos que din que as teñen e aos que as desexan, pero foi tempo perdido. Cada quen seguío libremente o seu destino.